Boa tarde a todos e a todas. Pedir disculpas porque o profesional que tiña que vir a facer a retransmisión do pleno avisounos que por un problema persoal chegaría un pouco tarde e tivemos que tratar de palialo da mellor maneira posible para que os veciños e veciñas que nos siguen desde as súas casas podan ter acceso a esta sesión plenaria. O primeiro asunto da orde do día é a aprobación da acta da sesión anterior de data 14 de novembro do 2023. Non sei se hai algunha intervención. BNG. Vale, pois procedemos a votar. Votos a favor. Aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, que a aprobación se procede do ditame relativo á adhesión á Rede Galega de Promoción da Saúde. Dou a palabra neste punto á concelleira Paula Vigo. Hola, escoitaseme. Bueno, pois este punto que nos viñeron ofrecer a Rede Galega de Promoción de Saúde é para estudiar os recursos que temos e despois dese estudio van nos dar unhas opcións para mellorar a saúde no noso municipio. É gratuito e pensamos que pode ser bastante óptimo para nós. Boa tarde a todos e todas. Este punto da adhesión á Rede Galega de Promoción da Saúde da Xunta de Galicia valorámolo como unha boa iniciativa por parte do Concello. Consideramos, como dicía a concelleira, que pode ser unha opción moi beneficiosa para Vilalba, máis nun tema tan importante como é o da saúde. Simplemente para rematar, dicir que a iniciativa que propón neste caso a concelleira do Partido Socialista vémola adecuada e por ese motivo o noso voto será a favor. BNG. Vilalba Berta. Ben, na liña do que manifestaron os voceiros dos diferentes grupos, o noso voto será tamén favorable a esta proposta. Moi ben, e unha vez expostas as posturas dos distintos grupos para o público que nos está seguindo, en realidade o que se trae aquí son 4 acordos. O primeiro é solicitar a adhesión á Rede Galega de Promoción da Saúde mediante a formalización da adhesión, nomear neste caso ao concelleiro Ignacio Criado Montenegro representante para establecer unha canle de comunicación directa co equipo coordinador desta rede, e transmitir á Dirección Xeral de Saúde Pública as necesidades, as oportunidades de mellora e as propostas para un contorno favorecedor da saúde no municipio e notificar a adhesión por parte do Concello á Dirección Xeral de Saúde Pública. Por tanto, procedemos a votar este asunto. Votos a favor? Enténdese aprobado por unanimidade. Pasamos, pois, ao punto número 3, que a aprobación se procede do ditame sobre a aprobación do expediente de contratación do Servicio de Asistencia no Fogar e convocatoria da súa licitación por procedemento de urxencia. Neste punto, teñen que saber os veciños e veciñas que Vilalba ten un dos servicios de axuda no fogar máis grandes de Galicia en canto a número de horas. Vilalba é o segundo concello en número de horas de servicio de axuda no fogar na provincia, só por detrás de Lugo capital, e é a sexta o sexto municipio con máis número de horas de servicio de axuda no fogar de Galicia. Ten máis horas que cidades como Santiago, que ten unha poboación e un orzamento dende logo inmensamente superior ao do noso concello. Cando chegamos ao goberno no ano 2019, este concello estaba pagando por cada hora do servicio de axuda no fogar 11,65 euros. E estamos a falar neste momento do expediente que se inicia de un prezo hora de 19,50, é dicir, 8 euros máis do que pagábamos hai
8 anos, digo Jesús, 4 anos. Que significa isto? Pois significa que as arcas municipais van ter que afrontar un gasto considerable por prestar case as mesmas horas. Dende o ano 2019 incrementamos en 1000 horas as horas mensuais, que son bastantes, pero o prezo que vamos a pagar por ese servicio incrementouse notablemente. Como teñen os concelleiros e concelleiras á súa disposición, o importe da licitación para o exercicio 2024 é de 3.442.447,35 euros. Quero recordar que estamos falando dun orzamento de 11 millóns de euros, é dicir, unha terceira parte do noso orzamento correspóndese con esta licitación. Non sei se tamén os concelleiros e concelleiras puideron ler o informe que fai o secretario do Concello sobre este tema e donde se fai constar que as achegas que realiza o goberno autonómico non son suficientes e adecuadas para financiar este servicio, o que provoca que a capacidade económico-financiera e orzamentaria do Concello sexa moi limitada. É dicir, que se está en certo modo minorando a capacidade decisoria dos órganos do Concello, porque hai unha parte moi importante do noso orzamento que está condicionada por a falta de financiación autonómica dun servicio do que é competente a Xunta, porque os servicios sociais son unha competencia que tanto a Constitución como o Estatuto de Autonomía lle atribúen á comunidade autónoma. Por tanto, é un contrato o máis importante do Concello que nos vence no mes de marzo do ano que ven e o traemos a licitación a este pleno para que en tempo e forma estexa a fecha de vencimento este renovado. É un contrato moi importante e, como digo, creo que temos que ser conscientes da dimensión económica que supón para un concello como o noso e, en definitiva, vai haber unha serie de servizos públicos e de prestacións ás que o Concello vai ter que renunciar, porque a financiación deste servicio que se recibe da Xunta de Galicia, que é de 12 euros hora, é unha parte pequena do que supón o servicio. Pode parecer, é máis da metade, sí, pero hai que ver o orzamento da Xunta e hai que ver o orzamento dos concellos. E o que está a pasar na realidade, e non é só neste, senón en todos os concellos de Galicia, é que o servicio de axuda no fogar supón que a capacidade que teñen os concellos para prestar servizos é moi pequena, porque este servizo lévase gran parte do orzamento. Nada máis, dou paso aos grupos por se queren intervir. Partido Popular. Bueno, neste punto, en canto ao tema da tramitación de urxencia, consideramos que podría ser perfectamente evitable. Trátase dun contrato asinado no mes de febreiro de 2020, que se sabía perfectamente cal era a súa data de fin, polo tanto, podíase sacar en tempo e forma polo procedimento ordinario. Esta vía de urxencia pode ocasionar que, ao mellor, empresas con propostas boas non se presenten por falta de tempo para preparar a documentación, e se isto se pode evitar, moito mellor. Seguimos a traballar un pouco sen moita previsión, e isto perxudica ao final os usuarios. Nos contratos que se sabe cando van rematar non pode suceder este asunto, non? E outra cuestión é no referente aos criterios da adxudicación. Nos criterios da adxudicación outorgan 20 puntos á oferta económica. Nese aspecto estamos de acordo con vostedes, porque, en contratos deste tipo consideramos que o mellor non é tan importante o precio, senón a calidade dos servicios, e que totalmente de acordo. Pero despois levan as axudas técnicas en melloras grúas e camas articuladas, que valoran con 15 puntos, e despois a aplicación móvil 25 puntos. A priori, pode parecer máis importante as melloras en camas e grúas que a aplicación en sí. Supoño que terá algún tipo de explicación. Non sei se deu algún problema ao contrato anterior
e por eso se lle dá máis valoración á aplicación móvil ou cal é o motivo. E outra cuestión que comentaba, o da financiación autonómica, debería mirar a lei estatal e reclamarlle ao Goberno central coa mesma insistencia coa que lle están a reclamar o autonómico. Dende o central non se está aportando o 50% do financiamento que establece a lei de dependencia. E Galicia sigue asumindo o 70% dos custes do servicio fronte ao 30% que está a financiar o Estado. Benega. Agora sí. Digo, sobre este tema, nós estivemos mirando e valorando o informe que sobre o SAF fixo a Confederación de Concellos, me parece, se chama, non? E, bueno, as conclusións son, pois, o que aquí se comenta, non? Vaise facer prácticamente inviable en moi pouco tempo que os concellos poidan seguir adiante e financiando desta maneira o SAF. SAF, máis que necesario, é imprescindible e cada día máis. Supoño que cantidad de xente está na lista de espera esperando a que alguén lles bote unha man nas súas casas, nos seus fogares. Dentro do BNG, o que pensamos é que o Concello debe de tratar de instar a Xunta e ao propio Goberno Central a que incrementen a súa aportación a este servizo, porque realmente, o que decimos, un tercio do presuposto dos concellos se vai a ir no SAF. Está claro que é imprescindible facelo, pero paraliza, digamos, outro tipo de actividades do Concello. Está claro que se atendemos aos nosos maiores ou as nosas persoas con problemas con discapacidades, etc., estamos desatendendo outras parcelas, que tamén son importantes, evidentemente. Entonces, polo demais, o noso voto vai a ser favorable, como non pode ser de outra maneira, pero, eso sí, poñer de manifesto, que a nosa vontade é que o Concello, digamos, inste a que tanto o Goberno Central como a Xunta de Galicia aporten máis presuposto para sacar, e iso non debería ser só no Concello de Vilalba, iso a nivel de todos os concellos de Galiza debería de pasar o mesmo, porque senón os concellos quedaránse sen presuposto. Vilalba Berta. Agora, ben, as políticas sociais son unha cuestión, innegociable para o noso grupo municipal e como tal son tamén un eixo fundamental e vertebrador do acordo de goberno que suscribimos hai uns meses co Partido Socialista. Falamos, por tanto, dun debate pechado dende a nosa perspectiva ou da necesidade deste tipo de servizos e, dun debate pechado do que, como non podía ser de outro xeito, sairá o noso voto favorable á aprobación deste expediente de contratación. O que non está pechado é, xa o comentaron os voceiros que me precederon, ni moito menos é o debate da financiación comparativa, como ben se dixo antes, do aporte polo prezo hora entre a Xunta e o Concello é, obxectivamente injusto por asimétrico, e non quixera deixar pasar como voceiro do Grupo Municipal de Vilalba Berta a oportunidade que me dá a discusión deste punto da orde do día para instar a todos os concelleiros aquí presentes a exixir da Administración Autonómica, neste caso nomeadamente os concelleiros do Partido Popular, un maior compromiso con este servizo, porque se trata, como ben se dixo antes, dunha competencia autonómica e non é xusto que o Concello se vexa afogado, porque esa é a realidade, afogado orzamentariamente polo insuficiente aporte doutra administración. Como voceiro dunha formación política de marcado carácter municipalista non podía defender outra cousa. E remato, señora López, na última sesión extraordinaria falábamos aquí de mellora e mantemento e rexeneración de viais e cando dende a miña posición se traía ao debate un investimento non menor en beneficio dos veciños e veciñas das parroquias para o que resta de anualidade. Vostede decía que, que estaba moi ben, pero que era insuficiente. Creo que todos e todas os que estamos aquí debemos asumir que para que
os investimentos poidan ocupar o lugar que lle merecen nos orzamentos vindeiros, a aportación, neste caso da Xunta de Galicia, para servizos fundamentais como o de axuda a domicilio debe ser maior. Depende tanto de vostedes como do propio goberno municipal que os investimentos, necesarios investimentos, tanto na vila como nas parroquias, poidan ser dunha contía maior. Polo tanto, eu creo que aquí, como formacións políticas de representación e implantación municipal, todos e todas temos que ter un compromiso único e unha voz única. O noso voto vai ser favorable, pero con esta cuestión latente que entendo que é compartida por todas e todos os que estamos aquí. Bueno, eu creo que a voceira do Partido Popular xa nos ten acostumbrados a cada vez que ven a este pleno, pois ela parece ser a delegada da Xunta de Galicia en Vilalba e o que fai sempre é unha férrea defensa dos intereses da Xunta de Galicia. Eu creo que neste tema é ata ridículo e ata creo que de mal gusto decir que a Xunta de Galicia que non vai a financiar máis porque o Estado non financia máis. Mire, eu teñolle que recordar que as aportacións do Estado á Lei de Dependencia incrementaron e en Galicia non chegaron ao usuario final, que son, neste caso, os cidadáns, porque se a Xunta de Galicia non aporta máis aos concellos, os usuarios non van a ver mellorado o seu servicio. Eu recórdolle que o señor Rueda fixo un anuncio recientemente de que vai a dar 5.000 euros a cada persoa que este en lista de espera. Eu creo que se en vez de dar eses 5.000 euros o que quixera realmente fora mellorar o servicio de axuda no fogar e mellorar as condicións dos nosos maiores, pois máis que unha política de marcado corte electoralista, tería unha batería de medidas que podería poñer para realmente poñerlle freo a este problema. Pero vamos a falar tamén en termos daqui de Vilalba. Hoxe ven aquí a voceira a falarnos de cuestións técnicas. Mire, eu voulle a recordar que no ano 2019, cando eu empecé a ser concelleira de Servizos Sociais, a situación do SAF, cando o Concello pagaba a 11,65 euros, política, por certo, que lle gusta moito ao Partido Popular, tamén aquí en Vilalba vimos de ver recentemente os efectos de gobernar e dirixir institucións donde en vez de pensar no cidadán se pensa en recortes de persoal, etcétera, pois as traballadoras do SAF non cobraban nin siquera o que decía o convenio, tiveron que denunciar a empresa, non cobraban os desplazamentos entre domicilios, non cobraban as horas extraordinarias que facían e a situación era cando menos moi deficiente. A día de hoxe pode falar coas traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, están cobrando o que estipula o convenio, cos incrementos do IPC e unha situación moito mellor que a que tiñan hai 4 anos. Obviamente, claro, hai que pasar de 11,65 euros a 19,5 euros, pero esa cuestión, pois ao final, revirte nunha mellor calidade do servicio e tamén nunha mellora das condicións dos profesionais que o prestan. Decía vostede que non lle... que os criterios de adxudicación, que estaba de acordo con que a oferta económica non fose o valor determinante, podémolo compartir, acabo de dar a explicación, pero tamén vou a entrar no resto de cuestións que vostede plantexaba. Decía que este goberno tiña falta de previsión. Non, mire, este goberno non ten falta de previsión, pero para chegar en novembro, cando o contrato vence a finais de marzo, ven dunha serie de trámites. En concreto, fixemos 2 estudios económicos sobre o custe do sistema, do servizo, non un, senón 2, porque no primeiro o prezo hora parecíanos que podía ir bastante axustado e para evitar posibles reclamacións fíxose un segundo estudio sobre o custe do servizo. Fala vostede de que por que se puntúa dun xeito as axudas técnicas e doutro xeito a aplicación móvil. Mire, estos son criterios das técnicos que traballan en servicios sociais e que fan unha labor excelente e que coñecen de primeira man o servicio. Seguro que mellor que vostede, que mellor que a min, pero podo decir que en concreto a aplicación móvil vai permitir un control e seguimento do servicio, entre outras melloras, coa xeolocalización e o control horario.
e, por suposto, as axudas técnicas, pois, coa proposta que se fai, vamos cubrir as necesidades do servizo según o que nos indican os traballadores sociales. Por tanto, pois, nada máis que engadir, simplemente que, como xa sabemos de outros temas, si sempre fagamos o que fagamos, sempre a voceira do Partido Popular vai ter algo que engadir, porque, como queda claro, pois, o seu criterio sempre é mellor que o dos técnicos. Sí. Mire, que os meus criterios son mellores que os dos técnicos, eu non lle vou entrar a discutir, sinceramente, non dixen eso en ningún momento. Simplemente lle preguntaba o motivo polo que vostedes consideraban que era mellor valorar con máis puntos unha cuestión que outra. Era o que lle preguntaba. Si se debía a algún problema, non me contestou tampouco esa cuestión. Si vostedes sacaron un contrato fai anos e consideraron, supónse que co paso do tempo se aplica unha serie de criterios ou outros por unha mellora do contrato. Ese era o que lle preguntaba, non me contestou. Eu en ningún momento poño en dúbida os criterios do persoal de servicios sociais. O do trámite de urxencia dunha serie de trámites, sí, de acordo, pero sigo insistindo, é que o contrato é do ano 2020. En canto... Claro, pero sabían perfectamente cando vencía. Nós non consideramos que a mellor opción se xa había de urxencia, pero, como dicía un día o señor Modesto Renda, temos que pensar de cara a futuro, estamos no mes de decembro e agora é a única opción que temos. E o primordial ahora mesmo é sacar adiante este contrato, para que os usuarios pois, non se vexan afectados, non? E por este motivo van ter o noso voto favorable. De todas maneiras, o que si lles pedimos é que traballen coa antelación suficiente para sacar os procedementos pola tramitación ordinaria, nada máis. BNG? Sí, vamos a ver. No BNG, evidentemente, non vamos poñer paus nas rodas a que isto siga para adiante, pero a nosa postura neste caso, tal como decíamos na nosa campaña electoral, que o noso plan era reverter servicios ao Concello, pensamos que este é un dos servicios que se podería, con tempo, agora evidentemente, seguramente non hai tempo a facer nada de todo isto, pero que a nosa idea é que este servizo se levara directamente dentro do Concello e non dar beneficios a unha empresa privada que o que vai facer é quedarse cos beneficios co que non cobra o traballador, nin máis nin menos. Por lo tanto, en principio, a nosa postura vai ser a externos, xa que tampouco, bueno, non estábamos na corporación cando isto se fixo, entonces, pois, esa vai ser a nosa postura. Alba Berta. Eu creo que se tocou aquí unha cuestión importante que era a da realidade do servizo cando gobernaba o Partido Popular. Eu comecei o meu periplo nesta corporación como concelleiro da oposición. Lembro perfectamente como pleno ordinario tras pleno ordinario tiñamos que traer os grupos da oposición aquí a colación a situación de vulnerabilidade laboral das traballadoras do servizo de axuda no fogar. Lembro perfectamente tamén todas as reunións que con elas mantivemos e lembro perfectamente tamén o consenso ao que chegamos todas as forzas políticas nese momento da oposición ao respecto de reverter esa situación. Agora, con todas as cuestións que poidan ser susceptibles de mellora, creo que o Concello dá un paso adiante moi importante para que este servizo redunde nunha calidade lóxica para os usuarios e tamén nunha calidade en termos laborais para o conxunto das traballadoras. Por lo tanto, eu creo que con eso nos temos que quedar todos e todas. É unha última consideración, porque non quería deixar pasar tamén o que comentou o señor Alvite. Sendo eu, que non se me malinterprete, un férreo defensor
defensor da remunicipalización de servizos, creo que temos tamén que, cando estamos aquí representando a veciños e veciñas, falar con certo rigor. Hai leis que son de acatamento supramunicipal, a lei de racionalización é unha delas. En este senso, que o Concello asumira un servizo con tal volume de traballadoras, falamos, que me corrixan despois a alcaldesa e os demais concelleiros, se me trabuco, de máis de 140 traballadoras. Asumir iso por parte do Concello sería pois algo absolutamente inviable. Xustamente falábamoslo antes no momento económico no que nos atopamos. Eu sí que considero que o ideal, plantexamento ideal sería ese, pero quero tamén hoxe aquí deixar claro para os veciños e veciñas que nos escoitan que se no medio prazo asumíramos tal compromiso, estaríamos tamén poñendo a institución municipal en unha situación de vulnerabilidade que creo que non sería responsable. Por lo tanto, dito isto, o noso voto, como antes dixen, non vai ser favorable. Ben, eu creo que unha vez expostas as posturas por os distintos grupos, o que procede é votar este acordo. Eu creo que temos un servizo de axuda no fogar con un volume suficientemente importante como para que a súa xestión por o propio Concello pois sexa dunha enorme complexidade. Temos que recordar que o feito de asumir pola administración un servicio implica pois, que para as sustitucións e demais non se ten a axilidade que ten unha empresa privada, e creo que esa é unha cuestión suficientemente aclaratora para todos de o que podería supor pois, nun servizo onde estamos falando de casi 300 usuarios, temos agora mesmo 296 e 130, 140 traballadores, pois a complexidade pois é notable e, por tanto, bueno, respecto só unha última aclaración respecto da falta de previsión que nos achaca constantemente a voceira do Partido Popular. Temos posibilidade de prorrogar un ano máis, o que pasa é que neste momento creemos o máis acaído volver a licitalo, posto que o prezo está moi axustado e a empresa tería dificultades para facer fronte a un novo incremento do IPC co prezo que ten neste momento, e para non perxudicar as traballadoras e o servicio creemos o máis prudente proceder á súa licitación. Vamos a votar este punto. Votos a favor. Abstencións. Aprobado, pois queda este punto. Pasamos ao punto seguinte, o número 4, que é a aprobación se procede do ditame referente á modificación do acordo plenario do 26 de xullo do 2023 relativo aos representantes municipais en órganos colexiados. Ben, neste caso, como todos os veciños e veciñas e os concelleiros coñecen, o feito de que houbera un cambio na alcaldía deste concello, pois motiva que haxa que facer cambios, entre outros, no padroado da Fundación para as persoas con discapacidade psíquica Vilalba Terrachá, que é o coñecido como centro ocupacional, dado que a presidenta é a alcaldesa do Concello, hasta este momento era Elba, pasaría a ser eu, e a vicepresidenta da Fundación pasaría a ser a concelleira Paula Vigo. Este asunto foi dictaminado favorablemente na Comisión de Asuntos do Pleno e, por tanto, creo que podemos proceder directamente á súa votación. Votos a favor? Por unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 5, que a aprobación se procede da conta xeral do exercicio 2022 despois de terse dictaminado pola Comisión Especial de Contas. Teñen todos os concelleiros e concelleiras a documentación á súa disposición e gustaríame pois tamén lerlles unha parte deste acordo que di que, contra a crenza moi extendida de que aprobar a conta xeral é prestar conformidade á xestión económica que a conta contén e, por tanto, facerse responsable de posibles irregularidades cometidas no desenvolvemento da devandita xestión, o certo é que a responsabilidade por a comisión das posibles irregularidades só incumbe a aqueles que coas súas actuacións incorresen nas mesmas, sendo este unha responsabilidade totalmente independente da rendición da conta. É dicir, que isto que traemos hoxe aquí pois é
a documentación contable que elaboran os servicios técnicos e xurídicos do Concello e, por tanto, o que se trae a aprobar a conta xeral do exercicio 2022 integrada por o balance, a conta de resultado económico patrimonial, o estado de cambios do patrimonio neto, o estado de fluxos de efectivo, o estado de liquidación do orzamento e a memoria. Unha vez aprobada, pois remitirase xunto con toda a documentación que a entrega para a súa fiscalización por o Tribunal de Contas e a Cámara de Contas, e os que estén interesados pois tamén poderán, en caso de que existan erros materiais de feito ou aritméticos, coa conta xeral, pois en virtude do disposto na Lei de Procedimento Administrativo, poderánse rectificar. Non sei se alguén quere tomar a palabra para debatir a conta xeral. Partido Popular. Nada, dicíame antes que unha vez máis que lles achacaba a súa falta de xestión e improvisación, pero é que é certo, estamos rematando o ano 2023 e ainda imos aprobar agora a conta xeral do ano 22, imos tarde. Esta conta xeral tiña que vir a pleno antes do 1 de outubro, non cumpliron os plazos. Ademais, antes do 15 de outubro tiña que estar remitida ao Tribunal de Contas, van fora de plazo tamén. E ese mesmo día 15 de outubro é a data fixada no que a alcaldesa debe traer ao pleno o presuposto xeral, e que tampouco está. Despois dime que non fago máis que decirlles da falta de xestión e de improvisación, pero o certo é que teño un problema importante en tema de plazos e, sobre todo, en materia económica. O Concello de Vilalba non está cumplindo ni o primeiro dos plazos. Estamos coa pescadilla que se morde a cola, atrasamos unhas cousas, o que provoca que se atrasen outras, e non salimos do paso. O que creo é que hai que mudar a maneira de traballar. O noso voto neste punto vai ser a abstención. BNG. Non estábamos na corporación. Nós nese momento non estábamos na corporación, polo tanto non temos nada que decir. Adiante. Vilalba Berta. Ben, manifestar o noso voto a favor, unha apreciación á concelleira do Partido Popular. Creo que vostede deberá actualizar o seu discurso como voceira da oposición á actual legislatura. Creo que teñen aínda o comportamento, mellor dito, a dinámica da anterior legislatura. Estamos nunha nova legislatura, estánse facendo as cousas dun xeito áxil e apremiante, os traballadores municipais están dando o mellor de sí para poder cumprir cos requerimentos e cos prazos, e neste sentido o único que lle digo é que teñan vostedes consciencia de que a legislatura aínda non suma o seu 6º mes de vida e, por tanto, actualicen o discurso. Non se pode facer exactamente o mesmo discurso esta legislatura que na anterior. Vostede sabio, xa foi inxusta noutras ocasións con este goberno municipal, e si lle rogaría eu que tuvera isto a consideración, porque non é unha cuestión menor. Bueno, eu creo que, como dixen na anterior intervención, pois a conta xeral é un documento técnico e corresponde elaboralo os técnicos. Sabemos que o prazo remataba o 15 de outubro, ese é o que di a norma, e vai un pouco fora de prazo, pero isto, sábeno vostedes perfectamente, é debido ás carencias de persoal que arrastra este Concello. Moitas delas, eu quero recordar hoxe aquí para os que están presentes e para os que nos siguen a través da grabación que se fai do pleno. O problema que ten este Concello é que durante moitos anos a política de persoal pois foi a contratación por obra ou servizo, o que provocou que cando esas persoas sucesivamente se foron xubilando, sorpresa, non había prazas que poder convocar e as que poder incorporar xente nova. Isto provocado por a taxa de reposición de efectivos, déixanos na situación na que estamos agora. Sabe vostede que non existe, a parte da interventora no Departamento de Intervención, persoal con unha praza estable. O que estamos traballando é con persoas que se contratan a través de distintos programas de subvención, e estamos neste momento
no medio dun proceso para contratar a unha persoa cunha plaza en propiedade, proceso que debería coñecer porque creo que formaba vostede parte das persoas que se inscribiron no mesmo e, por tanto, sobra que lle dé máis explicacións. Por tanto, sin máis debate, vamos proceder a votar este punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Sí, hai que facer unha aclaración. Hai un concelleiro do Partido Popular que votou a favor e en contra. Vais a abster. Vale, pois pasamos á parte da actividade de control. O primeiro punto, o número 6, é a dación de conta da designación do voceiro e dos seus suplentes no Grupo Municipal Socialista. É unha dación de conta. O voceiro vai a ser don Eduardo Vidal Bamonde e os suplentes do referido voceiro serán por este orden Luis Fernández Álvarez, Paula Vigo Lamas, Ignacio Criado Montenegro e Marta Rouco Sebani. O punto número 7 é a dación de contas das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local dende a última sesión celebrada. Son os decretos dende o número 721 ao 1068 que teñen todos os concelleiros e concelleiras á súa disposición. E pasamos ao punto número 8, que é a moción do Partido Socialista sobre a dignificación dos profesionais da abogacía e a procuraduría en relación coa súa protección social. Quero explicar neste punto que os 4 grupos municipais, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular, o BNG e Vilalba Aberta, fixéronse eco dunha moción que nos trasladaron e vou a ler. Os acordos non se vai a debatir porque enténdese que se vai a aprobar por unanimidade, dado que todos os grupos se fixeron eco da misma, pero sí que vou a ler os acordos da moción para que as persoas que nos siguen poidan coñecer de que estamos falando. O primeiro punto é instar ao Goberno de España a promover as modificacións normativas necesarias para establecer unha ventana ou pasarela que permita a posibilidade puntual, individual e voluntaria de que os profesionais da abogacía e da procura que o desexen poidan recuperar as súas aportacións ás mutualidades privadas con destino ao réximen especial de traballadores autónomos. Débese garantizar a todos os profesionais en función dos seus anos de exercicio e cotización ás mutualidades o dereito a unha pensión de xubilación mínima e digna nas mesmas condicións que o resto de traballadores cotizantes do réxime de autónomos, incluídos aqueles que xa conforman as clases pasivas. Trasladar estes acordos á Xunta de Galicia, ao Goberno de España e a todos os grupos parlamentarios con representación no Parlamento de Galicia e no de España, así como no Parlamento Europeo, ao Consello da Abogacía Galega, ao Consello Xeral da Abogacía Española e á Dirección Xeral de Seguros e Fondos de Pensións. Tamén interesan que se notifique aos solicitantes, neste caso pedían a data da moción en que se vai a debatir a moción e o resultado da mesma, e pedían que se permita a intervención de ao menos un portavoz. Entendemos que, como se vai a aprobar por unanimidade de todos os grupos, non resulta necesario. De todas formas, procedemos á votación. Votos a favor desta moción? Enténdese aprobada por unanimidade. Do mesmo xeito, os puntos que fagan relación ás mocións presentadas tanto por o Partido Popular, o BNG e Vilalba Aberta, xa non os debatiremos. Pasamos ao punto número 10, que é a moción do Partido Popular para que compareza a Concelleira de Cultura para dar conta das festas patronais de San Ramón e Santa María de Vilalba 2023. Neste punto, según, como xa saben, por o regulamento de funcionamento das administracións locais, o que procede é que hoxe se vote se procede ou non a comparecencia que terá lugar na sesión plenaria inmediatamente seguinte. Entón, entendo que voulle dar a palabra á Concelleira de Cultura para que manifeste se ten intención ou non de comparecer e despois votarase a comparecencia que se debatirá, que se producirá na seguinte sesión plenaria, donde ela vai a intervir e os grupos poderán facerlle preguntas.
boas tardes a todos e a todas. A miña intención é a comparecer, sin ningún tipo de problema, pero vou a respetar os tempos que a lei marca. Entón, tamén quería recordarlle os voceiros do UPP, que non sei por que motivo, pero a documentación que pediu a concelleira se lle concedeu e apareceu como rexeitada. Entón, quería informarvos que tedes a vosa disposición máis documentación que podedes consultar. De todos os xeitos, a comparecencia vaise facer gustosamente. Moi ben, pois procedemos entón a votar a solicitude de comparecencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada e producirase na seguinte sesión plenaria. O punto número 11 da orde do día é unha moción do Partido Popular para iniciar o expediente de adhesión ao convenio para a captación de inversións firmado pola Xunta de Galicia e a FEGAM en relación á Lei de Fomento de Implantación Empresarial de Galicia, Concellos Doing Business. Neste punto eu quero aclarar que xa hai un acordo plenario neste sentido e é o acordo plenario que se tomou en decembro do 2017. Entendo que, dado que xa hai un acordo plenario neste sentido, pois sería suficiente con este acordo plenario e para que o Concello poda acollerse a esta iniciativa empresarial hai que facer unha modificación de varias ordenanzas fiscais que, como trasladei creo que no anterior pleno ou no anterior máis, se está realizando por parte da tesoureira municipal. Por tanto, non sei se queren manter a moción como tal, pero o acordo plenario xa se adoptou no ano 2017 cando gobernaba o Partido Popular. Neste sentido, pois gustaríanos decir que nos parece, bueno, creo que son coñecedores tanto as dúas partes do equipo de goberno da proposta que é moi beneficiosa para o polígono, que o noso polígono necesita un impulso. Creo que Vilalba está situada moi ben estratégicamente. Eu creo que é unha cuestión que creo que calquera forza política apoiaría un impulso ao noso polígono. Como ben dicía, hai que facer unha serie de modificacións que nese sentido agradeceríamos que se impulsara de alguna maneira este expediente, fundamentalmente polo tema da preferencia das órdenes nas axudas. O polígono, se estuvera adherido a este convenio, pois tería máis puntuación e, polo tanto, moita máis facilidade de acceder a estas axudas. Co cal pediría pois un esforzo por parte do equipo de goberno, que é o que ten que darlle o impulso, para darlle ese pulo ao noso polígono e que podan disfrutar pois destas axudas, non? Benega. Vilalba Berta. Ben, completamente de acordo, non? A adhesión á iniciativa dos concellos emprendedores, como ben dicía a voceira do Partido Popular, é fundamental de cara a captar subvencións. En este senso, bueno, tamén o manifestou a alcaldesa, o equipo de goberno está traballando para esas modificacións no que ten que ver cas ordenanzas. Eu creo que todos os grupos compartimos a preocupación de dar pulo e de poñer en valor o noso polígono. Froito desa preocupación, estamos xa mantivemos varias reunións coa Asociación de Empresarios do Polígono e xa se adxudicou un contrato para facer o pintado e se vai a proceder tamén á limpeza e desbrozado das zonas comuns do polígono e neste sentido eu trasladar tamén que as bonificacións que prevé a adhesión a este convenio en algunha ocasión, como foi a ampliación da planta de Entre Pinares, xa se aplicaron de oficio polo propio Concello, pero é unha cuestión máis de estudo en detalle das ordenanzas do Concello que estamos facendo neste momento e que, como xa se lles adiantou, en canto finalice, veremos a posibilidade de completar a adhesión a este convenio. Eu entendo que o acordo plenario como tal xa existe e o que é o estudo das ordenanzas estámoslo facendo e, por tanto, eu pediríalles que
deixemos sobre da mesa este acordo porque non ten moito sentido adoptar, que me corrixo o secretario, se é necesario facer un novo acordo. Existindo xa un acordo, eu creo que sería suficiente, pero non sei, pois ponemos sobre a mesa, temos que volver a traer. Pois que a retiren. Non, retirar, sería retirar. Pois que eu pediría que o retiren porque non ten sentido adoptar outro acordo sobre o acordo que xa temos adoptado. Vale, sí. Nada, polo que escoitei por parte das forzas políticas hai un compromiso firme en sacar isto adiante. Pola nosa parte retiramos e sí que pedimos, como decíamos, un pulo, un empuxe pola parte do equipo de goberno. Ben, pois pasamos entón ao punto seguinte, que é a proposta do Partido Popular relativa á realización dunha declaración institucional do Grupo Municipal Popular con motivo da conmemoración do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Hai tamén unha moción do BNG relativo á reivindicación do 25N e a necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención ás vítimas da violencia machista. Eu creo que, dado que comparten unha temática similar do 25N e de loita contra a violencia machista, o debate pódese facer conxunto e despois votaránse por separado cada unha das mocións que se plantexan, dado que os acordos son relativamente distintos. Voulle dar en primeiro lugar a palabra á voceira do Partido Popular e despois ao voceiro do BNG para a defensa de cada unha das mocións. Partido Popular. Bueno, dende o Partido Popular queremos expresar o noso máis profundo rexeitamento contra a violencia machista, amosar a nosa preocupación por un grave problema que presenta a sociedade actual e o que propoñemos é traballar de maneira conxunta. Hai que derribar os muros, as cores políticas e debemos traballar todos para pelexar por un obxectivo común. Creemos que esa é a única maneira de poder conseguir algo. Tamén creemos a importancia de traballar pola educación basada no respeto, a igualdade e a tolerancia para evitar a escalada de violencia entre os nosos menores. Creemos que se trata dun tema moi serio, sumamente delicado, e non debemos facer política con isto. Creemos que debemos loitar de maneira conxunta para erradicar este problema tan sumamente grave que ten a nosa sociedade. A nosa postura neste tema é clara, estamos en contra e condenamos todo tipo de violencia contra as mulleres. E o Partido Popular, nese sentido, ofrece o seu apoio ao Concello a calquera proposta que teñan a ben facer en conxunto con todas as forzas políticas. BNG. Ben, eu vou a falar da moción que nos presentamos, é dicir, vou a ser moi breve. Do que se trata é de poñer cartos en riba da mesa, en este caso por parte da Xunta de Galicia, para facer frente a esta lacra que non é de hoxe. Desgraciadamente, faixenos moi pesado este tema, faixenos moi cansino, pero isto é histórico, é dicir, isto non, agora é cando realmente, agora, dende fai uns anos, falase dela, pero en realidade isto estaba enraizado, e máis en Galiza, incluso, e no medio rural. Hai moito escondido sobre este tema, e o noso que pedimos é que, bueno, que se atende presupuestariamente este tema, e por eso presentamos esta moción, nada máis. Partido Socialista. Ahora está. Referente ao tema de violencia de xénero, totalmente de acordo que é unha lacra social. Hoxe, se non me lembro mal, pois xa tamén hai outra fallecida máis, e se está investigando outra. En total, hoxe podrían ser 2 persoas fallecidas e tamén unha cativa que parece ser que
que se tirou desde un balcón que están investigando. Pero, bueno, independentemente deso, iso estáse investigando, pero o que da cuestión é a declaración institucional. Nós non vamos a aprobar esta declaración institucional. Non porque nos teñamos de acordo. Evidentemente que nós somos todos conscientes do problema que hai. O asunto é que o día 24 este Concello organizou unhos actos con respecto ao 25N. Foron mandados a todas as forzas políticas e a todos os concelleiros por parte dos servicios do Concello de Vilalba. Aí se dicía que se iba a ler un manifesto sin connotación política ninguna, que penso despois houve unha lectura de outro manifesto por parte de outra asociación ás 8 da tarde, co cual isto era totalmente unha cuestión que nos foi polos servicios do CIN feitos e sobre todo con os actos que se fixeron cos distintos grupos escolares e tamén participou o Centro Ocupacional e o ISBA Santa Silva. Eu penso que o Partido Popular chega tarde neste caso. É dicir, cando o Concello convoca isto e cando non ten unha connotación política, se veu outro día que houve que manter aquí un minuto de silencio antes do pleno, de que empezara o pleno, debido a que houbera todos os grupos participaron, tanto Vilalba Aberta, o BNG como o PSOE, nestes actos, tanto pola mañá e pola tarde tamén houve un acto na Praza de Santa María. O único grupo que non participou en nada foi o Partido Popular. Entonces, isto parece ser que se trae hoxe unha declaración institucional. Tamén lembrarlle a portavoz do Partido Popular que este Concello leva desde o ano 2016 sin facer declaracións institucionais neste tema. É dicir, sempre se fai un consenso e se invita aos distintos grupos a participar nos actos que se fai por parte do Concello. É dicir, este ano se poña con os petos onde se fixo unha especie de lazo, se fixo un lazo e saliu en todos os medios de comunicación, e o chamativo é que non apareceu naide do Partido Popular. Eso é, e con isto non quero dicir que non se esteña en contra de violencia de xénero, ni moito menos, pero o César o que é o do César. Ben, extemporáneo, cando non se participa, cando non é un acto político, podíamos entender se fora político, pero o Partido Popular tamén chega tarde. O mesmo que antes se nos estaba dicindo do tema dun contrato de urxencia, isto aquí a urxencia debeuselle pasar ao Partido Popular onde non aparecer ninguén, porque con 8 concelleiros que non pode vir naide, pois tamén é chamativo. Máxime cando supoño que recibiron todos a comunicación por parte dos servicios do Concello, que non foi por parte do grupo político Partido Socialista, senón por técnicos do Concello. Por lo tanto, esta declaración institucional nós non a vamos a votar a favor, sobre todo porque está a destempo e sobre todo porque xa pasaron o que tiña que ser. O día 24 había que estar ali alguén, non estuvo ninguén, e os vilalbeses e vilalbesas teñen que saber, e sobre todo cando aquí hai unha persona que estuvo, que ten un cargo importante na Xunta de Galicia no tema de igualdade, tampouco apareceu para nada, que xa que ese o Concello tanto se preocupa, pero non é que un ánimo de crítica ni moito menos, é dicir, é por unha cuestión sencilla que é o que estou explicando. Respecto á moción do BNG, sí que vamos estar totalmente de acordo. Parécenos importante porque é volver outra vez a un tema maído anteriormente dos servicios sociais, e seguimos que a Xunta de Galicia sigue pasando cantidad de cousas aos concellos, e neste caso moitas veces sí que o Estado está colaborando en determinado tipo de actuacións que se fan nos distintos concellos, é dicir, que nos están salindo gratuitas e se está acollendo este concello. Por lo tanto, o BNG vamos a votar a favor, e sí que pediría retirada esta declaración institucional porque non procede, é dicir, o Partido Popular veu neste caso desnortado e cunha cousa que non ten razón de ser neste momento en concreto. Vilalba Aberta. Vale, desde Vilalba Aberta acollemos de xeito positivo que tanto o PP como o BNG ou calquera partido político presente mocións relacionadas ca violencia de xénero, porque nos parece unha victoria para todas aquelas mulleres que levan tempo alzando a voz ante este tipo de violencias e convertirono nun berro que fixo que a onda expansiva chegara a todos nós. Entonces creemos que deberíamos de aproveitar esa onda expansiva e, como ben decíades, aunarnos e loitar en conxunto. Entón, un pouco tamén motivado polo que dixo Luís, tamén entendemos, non vamos a votar en contra da súa proposta, pero sí que nos vamos a abster porque entendemos que hai un documento que está feito por unha técnico do Concello que é para todas as mulleres de calquera partido, no que vos pediríamos que vos sumarades e que fagamos de unha vez por todas que isto sexa común
a todas as persoas e que non teña nada que ver cos partidos. Entón, por esa motivación, vámonos a abster e en canto á proposta do BNG, estamos totalmente de acordo que todo o que sexa loitar e pedir máis orzamentos para este tipo de erradicar esta pandemia social que nos está matando desde hai tanto tempo, vamos a votar favorablemente. Partido Popular. Sí. Bueno, neste punto teño que decir que a anterior alcaldesa sempre nos chamaba de xeito cordial para invitarnos aos actos e tamén cando se celebraban os plenos. Teñen que entender que hai aquí unha serie de concelleiros que tedes unha dedicación exclusiva e estades no concello, para vos é máis fácil acudir aos actos. Pero para os concelleiros que compatibilizamos a política coa nosa xornada laboral, e creo que moitos de vos estivestes na situación contraria anteriormente, resulta-nos máis difícil poder acudir aos actos. De todas formas, vou a dicir que estamos a favor deste tipo de actos e felicitamos ao Concello pola súa organización. Si que lles pediría que de cara ao futuro, na medida do posible, pois que acorden os horarios con todas as forzas políticas. En canto do 25N, dicirlles que non busquen confrontación política onde non a hai, que insisto, que nós estamos en contra e condenamos todo tipo de violencia e que ofrecemos o noso apoio a calquera proposta que teña a ben facer o Concello. Sí, moi brevemente, dicir que de dedicación exclusiva me parece que de concellos só ten un. Hai menos parciales e tamén hai xente que traballa, pero bueno, non vamos a entrar nese debate porque total é unha cuestión. O único que diría que se retirara, xa que no sentido que fixen anteriormente, é dicir, isto xa é o do 25N, xa pasou, eu descoñecía isto que se estaba, pero bueno, cando se manda por parte de servicios técnicos do Concello, lóxicamente se supón que alguén o lerá. E non é unha cuestión política, por iso o noso voto vai ser, neste caso, manter a postura que tiñamos de facelo contrario, porque non procede, e máis, o Concello non fai desde o 2016 ninguna declaración institucional, estando o Partido Popular, tamén se negociou, se mandaba isto e vamos aos actos, por iso é volver o que o mismo Partido Popular sacou, e ora vir aquí e dicilo outra vez, hai que estar nos actos e nós non vamos a votar esta declaración institucional e estamos de acordo co fondo da cuestión da violencia de xénero. Perdón, antes iba a lle dar a palabra ao voceiro do BNG, pero pulsei o botón. Vilalba Berta. Nada, reiterámonos en que nos vamos a abster, porque non é que esteñamos en contra, pero entendemos que xa hai algo construído nese senso desde o servicio técnico e o BNG a favor. Ben, eu quero aclarar primeiro, dixo a voceira do Partido Popular que a anterior alcaldesa que está aquí presente chamaba de xeito cordial, incluso para invitar aos plenos. Eu creo que os plenos pois faise unha notificación que é o que di a norma e creo que non procede chamar para invitar aos plenos respecto aos actos oficiais que se fixeron con motivo do 25N, pois deuselles publicidade tanto a través da prensa, como a través das redes sociais, como a través do correo electrónico que recibiron todos os concelleiros e concelleiras, e creo que cando se lle invita a alguén por tantos medios e non está, ao mellor non é porque non poida, senón porque non quere, porque hai concelleiros que un pouco antes desa hora pois estaban nun bar daqui ao lado tomando café, e se se pode ir para tomar café, entendo que tamén se pode ir para cando a un lle interesan estes actos. A realidade é que no pleno do pasado luns eu pedín un minuto de silencio a favor en homenaxe ás vítimas da violencia machista e, ó sorpresa, apareceu unha declaración institucional posterior dun dos partidos. Eu creo que é un tema sobre o que non se debe facer polémica e non vou a seguir por aí, pero tamén gustaríame correxir
en este caso, o voceiro do Partido Socialista, as mulleres non falecen, asasínanas, e creo que iso é un matiz importante que temos que ter todos en conta. Entón, vamos a proceder a votar, en primeiro lugar, a moción do Partido Popular. Votos a favor desta moción. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada cos votos do Partido Popular. Moción do BNG relativa á reivindicación do 25N. Votos a favor. Por unanimidade. Sí, máis votos a favor que en contra e abstencións. Ben, pasamos pois ao seguinte punto na orde do día, que é a moción do BNG sobre o cumprimento da legislación vixente ao respecto da iniciativa Xabarín presentada no Parlamento de Galicia con máis de 33.000 sinaturas e aprobada por unanimidade parlamentaria. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, esta é unha demanda que sae a colación a partir dunha recollida de sinaturas e que, bueno, foi unha iniciativa que se presentou, esas sinaturas presentáronse no Parlamento e chegouse a un acordo que aínda sigue colgado, non? Nós simplemente con esta moción o que pretendemos é que o Concello inste a Xunta a que cumpla cos acordos coas demandas que se lle fai desde... Non sei se procede que, bueno, simplemente trátase de reclamar a Xunta de Galicia e a Dirección de Centro de Radio e Televisión Galega que execute un acordo do Parlamento Galego do 12 de maio de 2021 e reclamar tamén a Presidencia da Televisión Española, non só a galega, que cumpra a disposición adicional quinta da Lei de 1322 xeral de comunicación audiovisual de 7 de xullo. De eso se trata e o que pretendemos someter a votación no pleno. Partido Socialista. O noso voto vai ser favorable porque entendemos que para manter o galego fai falta unha oferta cultural para nenos e para as súas familias, non hai moito máis que decir, o noso voto vai ser favorable. Vilalba Berta. Bueno, dende Vilalba Berta o noso voto evidentemente vai a ser favorable, porque entre outras cousas todas as iniciativas que poñan en valor o noso maior patrimonio que temos os galegos, que é o noso idioma, contarán sempre co voto favorable de Vilalba Berta. Tamén me gustaría dicir que hai que recoñecer que dende a Xunta de Galicia, sobre todo dende a entrada no seu momento de Feijóo no poder, se fixo como un traballo para desfavorecer todo o que ten que ver co galego e con todo o que ten que ver co que nos identifica como galegos. Entón, creo que é necesario, moi necesario,
marcar uns obxectivos mínimos polos cales traballar dentro do Concello, porque a veces os políticos tendemos a divagar e a perdernos noutras cousas e ao mellor non centrar o tiro nas cousas que realmente importan. E entonces a nosa proposta é esa, buscar a maneira conxunta, e gustaríame que aquí todo o mundo se mollara, sectores, vamos a definir un pouco que sectores son, como vamos a funcionar, cal é a proposta realmente, porque eu non a entendo. Eu realmente non a entendo, porque todos os sectores teñen representación no Concello, todos os sectores teñen representación. Intereses diferentes e creo que para eso xa hai unhos mecanismos previstos por medio dos cales se elixen a súa opinión sobre os distintos asuntos que consideren do seu interese. Eu creo que habería que concretar un pouco máis, porque así tal e como está definida é un pouco difícil a creación dunha plataforma política común. Aquí hai unha plataforma política que hoxe en moitas das mocións mostrou a súa unanimidade e o seu entendemento en defensa dos intereses dos vilalveses e das vilalvesas. Vamos pasar, por tanto, ao capítulo de preguntas. Neste punto, o que se fai tradicionalmente é que o secretario lea a pregunta e eu dou resposta á mesma. Comenzamos logo coas preguntas do Partido Popular. A primeira pregunta é en que estado se atopa hoxe en día a licitación do contrato do lixo e en que data teñen previsto publicar a licitación.
Pois a resposta a esta pregunta é que se ven de rematar unha actualización para incorporar o contenedor de color marrón e pois, o que son os pregos e demais está listo e en canto sexa posible pois se iniciará a licitación. Cal é o motivo de que se estean a retirar estes colectores en diversas zonas do Concello? Falamos de colectores no que os veciños e veciñas depositaban habitualmente o lixo. Bueno, hai varias retiradas destes colectores, según manifesta o Grupo Popular. Ben, pois, neste caso, xa se foi atendendo ás peticións que tamén a nos trasladaron os distintos veciños e veciñas e se deu a explicación para favorecer a reciclaxe, pois a normativa pois, indica que os contedores deben colocarse formando illas de xeito que estén pois, os distintos tipos de contenedor para os distintos fraccións de pois, según sexa pois, orgánico, vidro, papel e que deben estar todos xuntos para que fomentar que a xente recicle, que os veciños reciclen. Si colocamos só un contenedor verde, a xente vai a tirar todo a ese contenedor e non se vai a reciclar. En concreto temos unha queixa sobre un contenedor que xa pois, o que se fixo foi mover a illa na rúa máis hacia baixo, foi pois, en Conde Pallares e esa incidencia en concreto está solucionada e as demais que nos foron trasladando pois vai selle dando a cada un dos veciños a resposta concreta, pero en xeral a resposta é esa que se está pois, colocando os contedores na medida do posible en forma de illa para favorecer pois, que os veciños podan reciclar. A terceira pregunta é referente ao estado no que se atopa actualmente a relación de postos de traballo. Bueno, como dixen no segundo punto da orde do día ou no terceiro, pois o Concello de Vilalba ten unha serie de limitacións de carácter orzamentario que fan que a hora de priorizar as distintas cuestións económicas que temos que facer fronte, pois haxa que ir facendo unha serie de equilibrios. En concreto, para abordar a RPT, pois estamos pendientes de nesa confección dos orzamentos a ver se é posible encaixala. A cuarta pregunta é en relación aos contratos menores, se existe algún cambio na ubicación na publicación destes contratos. Non sei se esta pregunta se refire a un cambio na época en que gobernaba o Partido Popular, cando os contratos menores pois, ninguén sabía onde estaban, pois agora teñolle que decir que sí, houve un cambio, agora publícanse na plataforma de contratos, teñenos á súa disposición. En que situación se atopa a alcaldía de Vilalba neste momento? Seguen contando os vilalbeses cunha alcaldesa con dedicación exclusiva ou produciuse algún cambio neste aspecto? Pois mire, a ubicación da alcaldía é uns metros aquí detrás do salón de plenos, está na mesma ubicación que estuvo sempre. Se a pregunta é a situación da alcaldesa, pois podolles dar a miña ubicación en tempo real. Estou ahora mesmo aquí no salón de plenos e, por suposto, que os vilalbeses e vilalbesas siguen contando cunha alcaldesa con dedicación absoluta ao seu cargo e aos veciños de Vilalba. Quero tamén, pois, para a xente que está aquí no pleno e para o que nos están a seguir, pois, hoxe no salón de plenos, como o Partido Popular pois, está moi preocupado por o que fai esta alcaldesa e como, precisamente, vimos de comentar todos os contratos que se fan están a disposición de que nos queira consultar, pois o Partido Popular estivo moi preocupado por o cambio dos mobles da alcaldía. Eu teñen aquí no pasillo central do pleno unha mostra dos mobles que había na alcaldía. Esta silla verde, a que está aí no medio, pois é a silla de traballo que tiña a alcaldesa, que convido a quen se queira sentar nela e pasar unha mañá enteira sentada nesa silla para que comprobe pois a comodidade da mesma. Hoxe, de feito, tiñamos pensado pois sustituir as cómodas sillas onde nos sentamos os concelleiros e sobre todo os do Partido Popular por esas sillas para que eles pudesen comprobar
antes de xudgar e de facer comentarios pouco afortunados, pois o mobiliario que contaba a alcaldía. Eu creo que calquera o pode ver e aí está a mostra. E é máis, é que eu creo que todo este tipo de preguntas sobre a miña situación, os mobles da alcaldía e demais, ao final din máis de vostedes que de outra cousa. É dicir, eu creo que a alcaldía de Vilalba e dun pobo como Vilalba ten que ser digna e pois a min parece moi ben que hai 40 anos se mercaran uns mobles, pero en algún momento hai que tomar a decisión de adaptar a alcaldía ao que Vilalba representa. E creo que non é de gusto de ninguén pois chegar ao despacho de un representante público e que te atendan nunha silla que está rota, nunha silla que se move ou nunha silla na que non te podes sentar. Eu convidos, se queren, a que se senten e despois que me digan se realmente pois comparten ou non a decisión que se tomou. Sexta pregunta. Ten previsto actualmente o Concello algún tipo de actuación para evitar as incidencias en relación ás inundacións pola falta de limpieza? Bueno, o Concello de Vilalba pois traballa no mantemento das vías municipais e sí que é verdade pois que hai ocasións onde as choivas teñen un volume importante e provoca pois que se desborden. O Concello está traballando pois sempre para resolver tanto as inundacións como calquer outra incidencia que se produza por o temporal. Séptima pregunta do Grupo Popular en relación ás actividades culturais programadas. Preguntan por que se suspenderon distintos actos neste senso. Pois houve un fin de semana que houve que suspender as actividades que se iban a celebrar no auditorio porque entrou auga por o canalón e houve que suspender os actos. E despois houve outra serie de programación cultural que houve que suspendela porque os propios organizadores nos trasladaron pois a suspensión, en concreto este fin de semana pois por enfermidade. Pasamos entón ás preguntas do Bloque Nacionalista. Que medidas ten pensadas o equipo de goberno para solucionar definitivamente a turbidez, presión e outros problemas relacionados co servicio doméstico de augas? Xa se contestou con motivo do rogo que presentou o Partido Popular e o mismo, pois estamos traballando en distintas vías, fomos esta semana a Augas de Galicia e seguirase pois estudiando outras opcións. Existe algún estudo técnico que justifique o cambio de sentido na actual rúa da Pravia? Pois a resposta é que non, pero que tampouco se fixo o cambio de sentido. Que medidas ten pensado aplicar para garantir o servicio público da Casa da Cultura, a Oficina de Turismo e a Biblioteca Municipal durante o período vacacional dos traballadores respectivos? Ben, explicouse antes con motivo de outro punto de debate. Foi durante anos política de persoal deste Concello que as persoas se contratasen por obra ou servizo e non pois, como debería haber sido pois, por un proceso selectivo para unha plaza. E isto provoca que ante a xubilación de determinadas persoas pois non exista unha praza ou un posto que se poida dotar. Por tanto, na biblioteca hai unha lista de sustitucións que agora mesmo está agotada e non se pode tirar desa lista. Por tanto, como se vai a convocar en canto se poda esa praza, pois dotarase, farase un novo proceso para abrir unha nova lista e, entre tanto, pois, cando teña vacacións a bibliotecaria permanecerá aberto pois, o servicio de préstamo e a aula de estudo. En canto á Oficina de Turismo, pois un pouco mesmo, non hai unha praza creada e, por tanto, a contratación faise a través de unha subvención, en concreto do Plan Único, e dura pois o tempo que está previsto, que son, creo que, 9 meses. En canto ás vacacións da Casa da Cultura, normalmente a persoa que está na Casa da Cultura túrnase coa persoa que é técnica de turismo, neste caso, para que a Casa da Cultura permaneza cerrada o menor tempo posible. Ben,
Pois, sin máis asuntos... Queda unha pregunta? Pois non a sabía. Sí. Última pregunta, que solucións teñen pensadas para resar definitivamente o problema de filtracións e de goteiras que se ven prolongando dende hai décadas na Casa da Cultura? Ben, pois está xa avisada unha empresa especializada que se pasará nos vindeiros días pois para explicar cal é a solución máis acaída para rematar co problema da Casa da Cultura, que, como digo, é un problema que ven de moitos anos atrás e compre dunha vez darlle resposta. Bueno, como non hai máis puntos que tratar na orde do día, levantamos a sesión.